que decir que estamos nunha situación xa, por decir, contra as cordas, a situación xa non só a nivel mercado, sino que ademais o que está pasando co tema da seca, que nos están incrementando os costos de produción por moito, que o sector productor queira mellorar, xa non ten máis para onde, porque non hai máis para onde tirar, e o que vemos unha vez máis é que por parte da industria galega, pois é que presente, pois non hai vontade, se a vontade é unha miseria, por decirlo así, dos prezos a alza, que non nos van a supoñer nada, dada a situación, volvo a repetilo, e que ademais é lamentable que a nivel de Estado, sigamos tendo os prezos máis baixos do Estado, dado que a importancia que ten o sector lácteo galego en canto á produción. E xa non digamos, a nivel europeo, que seguimos na tesitura de ter os prezos máis baixos tamén da Unión Europea. E, en positivo non podemos decir nada máis que a arrogancia de unha pequena súa que non vai ser nada, porque un céntimo que o que pretende para este mes que ven, se é que se leva a cabo, non vai supoñer nada ao sector lácteo, e é a vontade que acabamos de ver nesta reunión que nada positivo.